Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Un día máis na radio, na televisión municipal de Cerceda ca información. Hoxe é mércores 29 do mes de xullo e, como decíamos, poden seguirnos na radio, na televisión ou, se queren, por internet, na nosa canle de YouTube, TV Cerceda. Falaremosles hoxe das actividades culturais e deportivas. Estamos nos últimos días para poder solicitar praza. Tamén recordamos que este sábado hai romería no Adro de Rodís. Falaremos tamén do obradoiro de formación tecnolóxica para a rapazada a que se poden sumar e de que mañán xoves hai un pleno ordinario. Saberemos os puntos no orden do día. Tamén falaremos do que haberá semana que ven, unha charla divulgativa sobre o eclipse a cargo dos alumnos do Colexio Cruce. Xa se anuncia tamén ao Cerceda Sound, Festival de Música Electrónica, que será tamén no mes que ven. Falaremos da ITV de Maquinaria Agrícola, que estes días está na Silva, de doazón de sangue, que tamén se pode pasar en Cerceda na xornada de mañán, e falaremos dos campamentos de verán dos nenos que están, en este caso, no día de hoxe, compartindo experiencias e xogos cos en este caso, usuarios do centro de día de Cerceda. Lembraremos as axudas á natalidade e do tempo, donde as previsións para a xornada de mañán é de que seguiremos con tempo anticiclónico, con temperaturas que volverán a ser altas. Durante o que resta deste mes de xullo, é dicir, esta semana, continúa aberto o plazo para anotarse nas diferentes actividades deportivas e culturais que se organizan por parte do Concello e que transcurrirán dende outubro deste ano ata maio ou xuño do ano que ven, dependendo da actividade que se realice. Poden inscribirse no rexistro na planta baixa do Concello polas mañáns de 9 a 2 ou, se queren, pola sede electrónica na web municipal www.cerceda.org. Tanto no rexistro como na sede electrónica atoparán aí todas as actividades ofertadas, os horarios, os lugares e tamén os prezos. Máis temas, este próximo sábado, día 1 de agosto, terá lugar a edición número 6 da romería do Agro de Rodís. A festa vai a comenzar o próximo sábado, 1 de agosto, ás 12:30, coa sesión vermú amenizada polo DJ Carreira. Ás 2:30 haberá un gran xantar popular de asociados e amigos do Rodís Fútbol Club, estando dispoñibles tamén, se queren, os carnés de socios para a próxima temporada. O menú a base de empanada, polvo a feira, churrasco, sobremesa e café a cargo da pulpeira Luis Guerra. Os prezos para os asociados é de 10 euros, para os non socios 42 euros e menores de 12 anos 20 euros. Os máis pequenos, menores de 6, será gratuita, pero todos teñen que sacar os tickets que están á venda ata hoxe, mércores día 29 de xullo. Hoxe sería o último día. Os asociados poden retiralos na Casa Xusto e o resto, os que non sexan socios, tamén poden sacalos na Casa Xusto, pero tamén na Taberna de María ou na Cafetería Golán. Ás 5 da tarde do sábado haberá a entrega dos premios Compromiso coas Raíces e ás 6 un sorteo espectáculo e a partir das 7 a actuación musical de Monse Machado. Ás 10 da noite poñerase fin á festa coa sesión co DJ Roquiño. Todo será na Plaza do Adro de Rodís, na iglesia de Rodís. Haberá carpa, música en vivo, sorteos e sorpresas. Organizado polo Rodís Fútbol Club e a Asociación Carballo Jordo. Cambiamos de tema para falarlles de un obradoiro de formación tecnolóxico. Os días 12, 13 e 14 de agosto, o Aula de Informática de Cerceda organiza un obradoiro de formación tecnolóxica para a rapazada de entre 10 a 16 anos. Alí, todos os que acudan van a aprender deseño e impresión 3D, electrónica, robótica e programación de un xeito ameno. Serán 3 días, lembren, 12, 13 e 14 de agosto polas mañáns, de 10 a 12:30 no Centro Cívico. Para inscribirse poden facelo por WhatsApp no 644 529 990 ou por correo electrónico na dirección cemit.cerceda@xunta.gal.
Mañán xoves hai un pleno ordinario. Mañán xoves, día 30, hai pleno ordinario. Será ás 9 da noite no Salón de Plenos da Casa do Concello, na que se debatirán os seguintes puntos. O primeiro punto será a aprobación do Plan Provincial de Obras e Servicios o POS adicional 2026. O segundo punto será a aprobación da delegación de competencias de pleno en Xunta de Goberno local e haberá moción, rogos e preguntas como pleno ordinario que se pode seguir en directo na radio e na televisión de Cerceda a partir das 9 da noite mañán xoves. Por outra parte, o Concello de Cerceda e o Colexio Cruce organizan unha charla divulgativa impartida polos propios alumnos do colexio que forman parte do Clube de Ciencia do Centro Escolar Cercedense e que vai a ser o próximo luns, 3 de agosto, no Auditorio Municipal de Cerceda ás 8 da tarde con entrada gratuita. O eclipse será o tema en cuestión, un eclipse que será o 12 de agosto e do que falarán en concreto informarán de que é un eclipse solar, por que é tan especial, recomendacións de seguridade para vela e como observala dende Cerceda e os lugares máis apropiados. En este caso, tamén organizaron unha búsqueda de soles elaborados por eles, de cor amarillo, polo casco urbano de Cerceda. Todo aquel que o atope, o día 3, na charla, obterá a cambio un periscopio para ver o eclipse con seguridade elaborado por eles mismos. Máis temas, falamos do Cerceda Sound. O venres 7 de agosto se celebra no Xardín Botánico no Acevedo, en Cerceda, o Cerceda Sound Fest 2026 de música electrónica. A entrada é gratuita e van a estar DJ Twins, Nian Boe, Cotelo, Maele, tamén estará Rafa Astraid. O escenario será en este caso de Impacto Disco Móvil. Todo este festival de música electrónica do que coñeceremos máis vai a ser o próximo venres 7 de agosto no Xardín Botánico, o Cerceda Sound Fest 2026 de música electrónica. E se vostede está pendente da ITV de maquinaria agrícola, que sepa que durante toda esta semana, ata o venres, estará unha unidade móvil no campo da Feira das Nenas da Silva para pasar a revisión da maquinaria agrícola. Poden achegarse hasta ali e intentar solicitar cita, se teñen plaza posible, e incluso poden facelo por teléfono, no 981 92 80 80. E mañán xoves, día 30 de xullo, poden doar sangue en Cerceda. O autocar doados vai a estar mañán en Cerceda, no campo da Feira de Cerceda, pola mañán e pola tarde. Pola mañán están de 10 a 2 e pola tarde de 4 a 9 para doar sangue en Cerceda. Máis temas, os nenos do campamento de Cerceda, do campamento de verán, que están na terceira quenda e que superan os 60 inscritos en Cerceda. Tamén lembren, hai campamento de verán na Silva con moitísima tamén afluencia, realizan actividades varias. Tivemos a oportunidade a semana pasada de ver os nenos que estaban no parque acuático disfrutando de un día especial. Pois hoxe tamén teñen un día especial. Hoxe pola mañán, na terceira quenda, estiveron no Centro de Día e Fogar Residencial de Cerceda, donde realizaron actividades de todo tipo e, sobre todo, con un intercambio xeracional importante. Os maiores tiveron oportunidade de falar con eles e, sobre todo, xogar a diferentes actividades e xogos ao longo de toda a mañá. Nos estivemos ali e falamos coa concelleira de Cultura, Cristina Capelán, que destacaba evidentemente ese intercambio para uns e para outro positivo para todos. Están facendo unha actividade moi bonita, esta mezcla de xeracións que veñen a visitar aos abueletes do centro de día e, bueno, teñenlles tamén bastantes actividades aquí preparadas para que xoguen e para que interactúen cas persoas que se encontran aquí neste centro e bueno, hai varios equipos, por así decirlo, se están pasando bastante ben. Bueno, a última vez que falábamos estaban no parque acuático aquí preto, na zona verde do Acevedo, e agora están aquí. Son actividades programadas que supoño que venlle ben a todos, tanto os nenos como os maiores.
Sí, claro, especialmente esta. O parque acuático é completamente distinto, os nenos pasaron uns días moi chulos no parque acuático, que volverán, cada quenda vai un día ou 2 días ao parque acuático, e esta, bueno, tamén é unha actividade que programan os propios monitores do campamento, falando co centro de día. Entonces, pois bueno, é o que decimos, os nenos viven tamén un día diferente que as persoas maiores, relacionanse con elas, e ao mesmo tempo as persoas maiores pois disfrutan dun día cos nenos, que lles ven tamén moi ben. Falamos destes campamentos que aínda lle quedan varias quendas, non? Sí, de feito esta é a terceira quenda e aínda quedarían outras 2 quendas máis. Já están cheios. Bueno, algún espacio queda, pero sí, algún espacio queda. Esta era unha das que máis nenos tiña, e bueno, están todas moi completas, pero bueno, eu creo que ao mellor por aí algún espacio en algunha das quendas podería quedar. Son campamentos de verán que se celebran tanto en Cerceda como na Silva. Sí, na Silva tamén, de feito está programado, se lles confirman o próximo este venres, virán tamén os da Silva aquí ao centro de día, e bueno, que tamén están indo ao parque acuático, tamén están realizando actividades no colexio, que é onde están facendo campamento, e que tamén teremos que ir a visitalos, claro. E rematamos, antes de falarlles do tempo, coas axudas á natalidade, porque o Concello de Cerceda otorga unha axuda de 300 euros por fillo nacido entre o 1 de novembro do ano pasado e o 30 de outubro deste ano. Tamén pode ser por acollemento ou por adopción. Si queren solicitalo, teñen de plazo ata o 30 de novembro para poder facelo no rexistro na planta baixa da Casa do Concello ou pola sede electrónica. Aí tamén atoparán as bases. A axuda é de 300 euros. E rematamos co tempo. Durante mañán xoves Galicia estaremos baixo a influencia anticiclónica con circulación de nordés. Que quere decir isto? Pois que agardamos algunhas néboas e nubes baixas a primeiras horas en todo o territorio, pero que despois, co transcurso do día, irán quedando ceus máis abertos, sobre todo canto máis ao centro e sur de Galicia. As temperaturas mínimas non terán cambios significativos ou con algún lixeiro ascenso, mentras que as máximas sufrirán un lixeiro descenso, especialmente nas zonas da mitade norte. O vento vai a soprar de norte-nordés pola mañán, frouxos en xeral, con refachos de moderados pola tarde no litoral. Pois co tempo rematamos o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. Mañá voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción e que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.